one foot in front of the other. What's wrong with you? What is it you want? What's so special about me? I'm ordinary and you're too insistent. You are too insistent. Don't you stop an instant. I know not. Why won't you let me go? Why won't you let me go now? Just let me grow. Isto empezou o 14 de marzo, el deu positivo encontrábase mal, entón chamou o luns, o día 16, foi cando deu positivo, entón chamou a mí o xefe, oye, non veñas a traballar porque o teu compañeiro, que sempre vamos xuntos, ademais remaba comigo e todo, non veñas a traballar hasta que che fagan a proba. A min fixéronme o miércoles e despois hasta o domingo non me deron o resultado. Entón dixeron que di negativo, entonces perfecto. A sorte que tive foi que estaba na cabaña ali aislado, tiña bastante terreno, estábamos sempre, pois, mira, facemos pois cousas ali, fixen un rural ergómetro para un simulador para remar, para facer o entreno específico do mar, facíano ali, no ergómetro eso que diseñei, unhas pesas con troncos, fixe. A verdade é que ali aburrir non me aburría nunca. A mí moita xente, cando fixe, por exemplo, o rural ergómetro chamoume, moita, sobre todo, de España bastante, pero de Sudamérica moitísimo. Ole, como fixeche o ergómetro, porque quero facer un así, que é moi simple, vai ben e tal. Pois eu explicáballes os pasos para facelo, polo menos, mira, para que podan estar entretidos e podan traballar e facer un pouco de ximnasio. A ver, eu xa tiña en mente, os ergómetros non son moi complicados, que pasa? Que os voos levan ventilador, entonces eu o que tiña era tablas, tiña unha corda, tiña os pulpos de amarrar, pois eso é a resistencia que eu metía, e as roldanas dos tendedeiros. Aí usaba, pois, e a verdade, mira, saleu moi ben, a xente gustoulle. Joder, foi E máis, hai xente que xa o está comercializando. Aos primeiros días, era asombroso, porque veías que non había nadie na calle, tiñamos que facer controles cada 2x3 de coches, a ver si iba xente, a abrir os maleteiros, porque moitas veces iba xente nos maleteiros escondidas. Sí, eu, por exemplo, puse unhas cantas, porque ir nun coche 4 persoas cando só pode ir un naquelas fases, e dicirme, oye, non se poden quitar, non, é que está incumplindo. Verdade é que moitos buscaban moitas excusas. A xente olvídase rápido de todo o que pasou tamén. E despois, se volvemos para atrás, empezarán a lamentarse. Porque non é broma, sempre pensan que só lles vai afectar as persoas maiores. Eu teño un compañeiro que remaba moitos anos comigo, estuvo no equipo nacional e operouse do ombro, e foi onde o pillou o COVID. Sufriu bastante, El escribiu polo Facebook e todo, e dixo, se pasara o que pasei eu, seríades máis conscientes. O primeiro día, o primer kilómetro, notaba un pouco raro, porque
O ergómetro é verdad que vas máis ou menos como a falada da auga, pero non é exactamente igual. Entón tiñas que amoldarte un pouco, pero despois a partir do primeiro quilómetro saíba moi ben. E estes días estou andando bastante ben. E máis, dime o meu entrenador que vamos a ter que ir a entrenar todos ali, porque vin bastante ben físicamente e todo, xa lle dicía eu tamén, que debe ser que estou entrenando en altura e veño forte. Pois, A miña preparación vai encaminado á pista. E bueno, a ver, eu xa son consciente, eu o Campeonato de España vou, que intento conseguir unha medalla como todos estes últimos anos, o surf ski quero ir ao Campeonato do Mundo, que en Portugal, a ver se fai este ano, e despois este ano, como iba a haber distancias, un Campeonato do Mundo de distancias non olímpicas, aínda que é moi complicado, pois esa era unha meta tamén que me marcaba. O prestixio é na pista, o Calla de Mar vai collendo moitísimo máis adeptos, é moi complicado tamén, porque canto máis remas, menos sabes ao final, pero a mí o Calla de Mar gústame porque é outra modalidade diferente, a relación cos padexeiros é moito máis cercana, porque cada un non vai tan centrado como na pista, vai ao seu rollo. Aí, en ese sentido, Calla de Mar gustame moito, pero o que sempre me gustou é a pista. Bueno, a verdade, estou entrenando cos do K4 aquí, sí, motívame porque vexo que estou aí andando ben con eles, entonces síntome a gusto. Que pasa? Que bueno, que eles teñen moitísima calidade, teñen moitos menos anos que a min. E que pasa? Eu o que máis noto é no tema da recuperación, máis que de aguantar os entrenos ou non aguantalos, pero a recuperación duns días a outros, aí notase moitísimo máis. K4 solo hai 6, pero podían ser 10 perfectamente con moitísimo nivel. Sabes o que pasa? Que no K4 tamén poden ir o K1, entonces intentan buscar a fórmula de, claro, van pensando, unha pode ser unha medalla casi segura, e no K1 200 tamén pode ser unha medalla segura. E cales son a día de hoxe os mellores K1 200? Pois Carlos Garrote e Saúl Cravioto. Pois Saúl nunca perdeu un K1 200. Pois Toro sei que está moi forte en 200 tamén, Carlos Arevalo tamén. Non quero estar eu nesa situación. Desexo a todos os rapaces e rapazas dos clubes de Galicia de piragüismo que sigan entrenando pouco a pouco, o sea que eu creo que esta pandemia vaise acabar dentro de pouco, pero con respeto con cabeza e facer caso aos entrenadores, porque entre todos creo que o vamos a superar. Ánimo. bueno, Carlos, pois moitas gracias. Bueno, a ti. Grande, vale, aquí. Vale, un abrazo, Jorge.
No meu caso, a parte do confinamento, pois foi bastante difícil, tuve que reorganizarme completamente para poder compaxinarme coa miña muller que traballou no supermercado e eu na policía, cos diferentes turnos que tiñamos cada un para poder compaxinarnos coidando a nena que non tivo colexio. Entonces foi un pouquiño difícil e tuvemos que reorganizarnos, tratar de coincidir horarios, mirar turnos e, bueno, poder sacar tempo aparte tamén para poder adestrar e non poder a forma e, bueno, agora parece que isto vai remitindo, que vai perdendo un pouco de forza o virus e estamos intentando volver un pouquiño á nova normalidade, seguindo compaxinar pois os entrenos, atender a nena e as cousas diarias e o traballo, claro. Empezamos o día 2 de maio, que puderon vir os deportistas dan, os deportistas de alto nivel nacional. Viñan e o único que podían facer era coller a piragua, salir a remar e facían un entrenamiento. En canto aos federados, puderon tamén a facer a súa actividade, tiñamos as piraguas fora que non entramos na instalación, colgadas nos carros, viñan, collían no carro a piragua, remaban, facían o adestramento, cambiábanse fora e marchaban. Paulatinamente fomos dando pasos máis, incluímos agora tamén ao grupo dos pequenos, que agora fixamos turnos, que no grupo de WhatsApp que temos cos pais pedimos confirmación dos que querían vir para organizarnos un pouco. Prácticamente todos, sacando 2 ou 3, hai preto de 60 rapaces que están apuntados. Fixamos 4 grupos diferentes, en 2 turnos polas tardes, unhas 4:30, outros ás 6 para que non se xunten moito, para telos separados. Baixan 2 adestradores con eles, como pode estar hasta 10 deportistas con cada adestrador, nunca chegan ese, cada grupo serán entre 12 e 14, fan os entrenamientos. A volta aos adestramentos, os nosos deportistas de alto nivel pois comezou un pouquiño antes que o resto de federados. As normas xerais que nos mandan de prevención, pois coller as embarcacións de un en un, usar a mascarilla, desinfectar todo o material despois do seu uso e guardar as distancias de seguridade. Como só estamos autorizados a entrar 2 personas no hangar, que non nos autorizou o Concello, que é unha instalación municipal e nos estamos tratando de seguir as normas, sacan a piragua e mala pala, collen a piragua, baixa, fan os entrenamientos, que lle marquen os entrenadores, e unha vez que suben tamén se lle axuda a subir as piraguas, sobre todo aos pequenos. Os deportistas maiores que teñan asignada a súa piragua e só usan eles, o seu material lavan con agua e xabón, desinfectan, ou, bueno, lavan, neste caso, as piraguas, as palas, os chalecos, e os máis pequenos, como normalmente tócanse máis, incluso hai piraguas ou mellor que repiten e tal, entonces, unha vez que as subimos, desinfectámoslas con unha solución de agua e lejía, con un sulfatador, desinfectamos as palas tamén, os chalecos, e despois as mesmas persoas que lle quitamos as piraguas, volvémoslas a meter. Dámoslle a piragua a cada un, que non entra na instalación, dámoslle o chaleco, tratamos o máis posible de que estén separados, inda que hai veces son nenos e costa, entonces eso, tratamos de seguir ao máximo todas as normas que nos impuxeron e que nos impuñemos nós mesmos para tratar de cumplir. O protocolo penso que está ben, o que pasa que as informacións que deron uns, outros, tal, cambios, sube, tal, deron un pouco a polémica, a polémica non, un pouco a confusión, digamos. Desde a Federación Gallega de Piragüismo fixose un protocolo que se mandou a todos os clubs, tratouse de crear os decretos para todos os clubs para saber as normas que ten cada un, incluso se mandaron cartas a administracións para que se aclaren as propias administracións e trasladen aos clubs a forma que ten que entrenar, os protocolos que teñen que facer, e nesa función estamos, pero as normas temos que seguir cumplindo. Penso que é o deporte máis seguro para non contaxiarse. De feito, hai un estudio que fixo o Consello de Deporte italiano, había uns baremos de 0 a 4 nos diferentes deportes, e o piragüismo era o 0, pero con diferencia, porque temos a posibilidade de ser individuales, podemos respetar as distancias xa só coas palas, xa non estamos separados, estamos nun medio acuático que non se transmite, e con un pouco que respetemos un pouco as medidas e as normas,
é o que penso que é o que menos contagio pode traer. No caso do piragüismo, aínda que te manteñas en forma, non? Como foi no meu caso, e entrenes a destrar na casa, cando montas na piragua é un deporte de moita sensación, é moito equilibrio no mar, entonces as primeiras 10 paladas son como que non sabes remar, non? Entonces parece que fai 10 anos que non montas na canoa. Despois si é certo que en 5 minutos estás remando casi como estaba remando antes do confinamento, non? Pero esas primeiras sensacións son de non sei remar. A segunda semana xa te vas encontrando mellor e parece que ven esa forma. Non é que veña esa forma, xa colleste o equilibrio, xa colleste as sensacións dentro da piragua e vaste encontrando xa moitísimo mellor pois día a día. Os deportistas, cando viñeron, non viñeran con medo. Levaban xa moito tempo dicindo que cando empezamos, que cando vamos a andar en piragua, en canto lle dixemos podemos vir, viñeron prácticamente todos, e pois, ainda os temos que frenar, estar seguido en riba deles para que cumplan as medidas, a separación, que non se toquen, de medo ningún. E teño esperanzas que están valorando si facer o Campeonato de Europa en Hungría, polo que escoitei en sprint, distancias non olímpicas, teñen pensado facelo e por eso me choca un pouquiño que unhas disciplinas sí, outras non, está un pouco así todo no aire, non? Entonces, pois estamos un pouco todos á expectativa do que poida pasar. Bueno, aquí estamos vivindo no paraíso, como vedes, e o que fai falta é volver á actividade, volver á normalidade, e que mellor que disfrutar destes paisajes e destas rías, facendo piragüismo un deporte sano, seguro e totalmente natural. Who's that to then? Never you mind. Hope it's got a stamp on it. Where are we anyway?